Bos días, moi buenos días. Iniciamos o pleno ordinario do mes de marzo. En primer lugar, quería disculpar a Gonzalo Pérez Barreiro, que non pode estar hoxe aquí connosco. Segundo, comentar, se cambiou o orden, non sei, creo que foi un tema, un erro administrativo, o orzamento que estaba na informativa ao primer punto, se pasou a tal, se vos parece, vamos a seguir o orden que parecerá de tal, empezar por orzamento. En primer lugar, temos as actas das sesións ordinarias de 28 de xaneiro, extraordinaria de 25 de febreiro. Algún comentario acta? Non hai. Votamos a favor. Unanimidade. Como decía antes, entonces pasamos ao punto 2, que sería o orzamento do ano 2026. Non sei se con carácter previo quería facer algún comentario a interventora. Non, en principio, se non hai ninguna dúbida máis que as que falamos na comisión. Perfecto. Pois iniciamos. Ten a palabra doña Ruth Álvarez para falar do presuposto 2026. Bos días a todos e a todas. Hoxe estamos traendo a este pleno a aprobación dos orzamentos xerais para o ano 2026, que ascenden a cifra de 12.695.714 euros con 34 céntimos, o que supón o maior orzamento da historia de Baiona, e que veñen a ascender nun 6,52% con respecto aos aprobados para o exercicio 2025. Estes orzamentos seguen establecendo criterios de priorización do gasto, esa contención de gasto que nos levou, gracias a ese control, dende a nosa chegada, co obxecto de reducir a débeda comercial herdada, pois a pasar de ter facturas sin pagar do ano anterior, pois dende cifras de 1.817.000 euros do ano 2022 aos 394.015,02 euros no final do ano 2025. Isto vai a motivar que teñamos que seguir nesta tónica de contención de gasto hasta equilibrar as contas. E, así mesmo, imos seguir tamén regularizando servicios municipais de importante custo, como fixemos co Servicio de Axuda no Fogar, con telecomunicacións, con limpeza viaria ou con mantemento de zonas verdes. Respecto do gasto de persoal, estes orzamentos supoñen a consolidación da RPT, nun 75%, co seu reflexo orzamentario na plantilla de persoal, que permitirá a aplicación práctica da mesma. Este feito non implica únicamente unha mellora nas condicións laborais e sociais dos empregados municipais e o cumprimento dunha obriga legal, senón que implica a posta en marcha de novos servicios, áreas como a Oficina de Atención Cidadá e a mellora e reforzo dos servicios municipais existentes coa creación de postos de traballo novos que serán provistos nos próximos meses e anos, na medida que o permita a taxa de reposición marcada polo Goberno Central nos orzamentos xerais do Estado. O anexo de persoal recolle os incrementos salariais tamén aprobados pola normativa estatal dende a aprobación do anterior orzamento, o que ven sendo o 0,5% correspondente ao incremento do IPC do 2024, o 2,5% correspondente ao incremento salarial do 2025 e o 1,5% do incremento salarial para o 2026, todos eles con carácter acumulativo. Así mesmo, se contempla o 75% do incremento que implicou a aprobación do RPT, debidamente actualizado cos porcentaxes sinalados, co obxecto de que non se perda poder adquisitivo por parte do persoal municipal na aplicación diferida da RPT. Será tamén preciso neste ano facer un esforzo importante entre Concello e de traballadores para chegar a acordos, aprobando uns novos convenio de acordo regulador tras establecer a primeira relación de postos de traballo do Concello de Baiona. No ámbito social, vamos a protexer, como sempre, aos veciños e veciñas máis fráxiles,
A cuantía global dos orzamentos no ámbito social se incrementa respecto do ano pasado en 181.459,37 euros para asistencia social primaria, dos cales 156.290,71 se incrementan en gasto corrente, principalmente no servicio de atención no fogar. Así mesmo, se incrementa tamén o orzamento dirixido a programas de igualdade, información á muller e conciliación en 30.271 euros. Continuamos a promover a asistencia social e sanitaria con axudas e subvencións para diferentes asociacións na mesma liña que anos anteriores. Así, as subvencións nominativas que a Asociación Esperanza Valle Miñor de 3.000 euros, a nominativa a ONG Ayuda ao Tercer Mundo con 1.500, o convenio nominativo ca Asociación Abelaíña con 3.000 euros e o convenio nominativo ca Asociación Española contra o Cancro de 2.000 euros. Mantense o gasto de inversión en emerxencia social, que xa fora incrementado en 2025, manténdose no ese mesmo importe e comprometémonos a incrementar máis ao longo do ano se fose necesario. Introdúcese como novidade neste orzamento axudas por máis de 16.000 euros para reforzar os comedores escolares a través das AMPAs. Seguimos apostando polo progreso do noso municipio a través do fomento do turismo, do comercio e da promoción da nosa cultura e tradicións, para o que se contemplan as mesmas axudas que anos anteriores a través de convenios nominativos ca Hermandade da Santa Casa para a promoción da nosa Semana Santa, con a CEBA para a promoción do comercio e a hostelería local, así como unha liña de subvencións aberta a asociacións culturais do noso municipio, como en anos anteriores. Incorporamos unha nova liña de subvención para a promoción de patrimonio etnográfico, para axudar a mellora do patrimonio etnográfico na nosa localidade. As inversións deste Concello estarán encaminhadas á protección dos máis débiles, da nosa plantilla tamén e das asociacións. E, ademais, haberá importantes investimentos nos próximos 2 anos que veñen a dotar de obras de grande importancia económica e estructural para este Concello, para as que traballamos en obter subvencións doutras administracións e tamén colaboracións público-privadas, como é o caso da Fundación Sabadell, evitando así a aportación de fondos municipais. Como decimos, é o maior orzamento da historia de Baiona e, por iso, unha vez presentadas as documentacións e todas as memorias de intervención e dos servicios deste Concello, propoñemos o Pleno, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o orzamento xeral deste Concello. Aquí hai un erro que temos que decir que pon para o ano 2024, evidentemente trátase do ano 2026, polo importe total de 12.695.714 euros con 34 céntimos, co seguinte resumo por capítulos de ingresos e gastos que figuran na documentación que todos podedes ter acceso. Segundo, de conformidade co artigo 219.4 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e 9 do Real Decreto 424/2017 se establece a sustitución da fiscalización previa de ingresos e dereitos polo control inherente á toma de razón en contabilidade e control posterior como procedimento para o exercicio da función interventora sobre os dereitos e ingresos do Concello de Baiona. A fiscalización plena posterior de ingresos se realizará por técnicas de muestreo e auditoría mediante o exercicio de control financiero de conformidade co artigo 29 do Real Decreto 424/2017. Terceiro, aprobar as bases de execución do orzamento, así como os anexos de investimentos e subvencións. Cuarto, aprobar o cadro de persoal relativo a personal funcionario laboral eventual, así como o anexo de persoal. Quinto, expoñer ao público o orzamento xeral polo prazo de 15 días hábiles mediante anuncio no boletín oficial da provincia, no taboleiro de anuncios, na páxina web deste Concello e no portal de transparencia
para que os interesados debidamente legitimados podan examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. Se no prazo de exposición ao público non se presentaran reclamacións contra o Orzamento Xeral do 2026, entenderase definitivamente aprobado sen necesidade de novo acordo plenario. En caso de existir reclamacións, procederase na forma indicada no artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. En todo caso, será preciso que se proceda á publicación a que fai referencia o devandito artigo. Sexto, remitir unha copia telemática do Orzamento Xeral á Administración do Estado a través da aplicación a autoriza da Oficina Virtual das Entidades Locais no Ministerio de Facenda e Función Pública. Moitas gracias. Un comentario. Na memoria da alcaldía hai un erro de un número no tercer parágrafo. Fala de a 31 de decembro de 2025 facturas por un valor de 479.663,45 e ten que decir 394.015,02. Don Carlos Gómez, ten a palabra. Moitas gracias, bo día a todos e a todas. Bueno, hoxe debatimos aquí un orzamento que, baixo a nosa opinión, lonxe de marcar o futuro da nosa vila, limítase a xestionar a inversión ou a inercia, dun orzamento que carece para nós de que crece, pero que non transforma. A pregunta non é canto se gasta, creo que ademais non hai que presumir delo, senón para que se gasta. E a resposta que nos trae este documento para nós é clara, donde fala de máis gasto corrente, donde fala de máis dependencia estructural e donde hai pouca ambición política. Porque cando analizamos en profundidade o orzamento vemos que hai máis gasto de personal, que ademais hai que decilo porque é así que por lei, hai máis externalización de servicios que sigue medrando, e a inversión en transformación é nula. Onde está o modelo? Pois onde están as apostas pola modernización, sostenibilidade real e o desenvolvemento económico a medio plazo. O que vemos é un orzamento que mantén, pero non mellora, que resiste, pero que ademais non avanza. Especialmente preocupante o aumento de costes estruturais, como decíamos antes, como enerxéticos en estrategia clara de eficiencia. Gastamos máis luz, pero non vemos un plan ambicioso de aforro enerxético. Gastamos máis en servicios, pero non reforzamos o público. Isto non é planificación, a isto chamaselle reacción. Non basta con aumentar partidas se non se acompaña de estrategia de inclusión, prevención e autonomía. Vostedes están consolidando un modelo asistencialista en lugar dun modelo transformador. Un orzamento que non responde a unha visión política clara, senón única e exclusivamente a un modelo lóxico administrativo. Un orzamento para xestionar o presente, pero non para construir o futuro. Por todo isto, o noso grupo non vai apoiar estas contas porque Baiona necesita dirección, proxecto e, ademais, ambición. Moitas gracias, don Iago Pereira. Bo día a todas e a todos. O orzamento este ano, como xa máis ou menos ambas formacións comentastes, hai un importante incremento, superamos por primeira vez os 12 millóns de euros, chegando casi prácticamente a 12,7 millóns, e, coincido un pouco co Partido Socialista no sentido de que sacar peito do aumento do gasto de persoal como vendendo, como nos quere vender a voceira do Partido Popular, como unhas melloras para os empregados e empregadas. É así, pero realmente, ben marcado un pouco por lei, non é algo que decida o goberno de Baiona. Entonces,
lóxicamente, a consolidación da RPT, a subida do IPC, nos levan a estas cifras, que non quedaría outras que afrontalas. Por outro lado, son uns orzamentos completamente continuistas na liña que ten este goberno e que se basa prácticamente en depender para cambiar de modelo ou intentar orientar o noso Concello dos investimentos da Xunta e o Diputación. Non hai realmente ningunha visión de futuro, un camiño que se vexa claramente do que é o propio goberno municipal, máis alá do que poidan coller en subvencións para poder facer obras que son moi necesarias en moitos casos. Por outro lado, tamén queremos destacar o incremento do gasto no modelo Sogama, que o PP tanto ten defendido, foi o que realmente o implantou desde a Xunta de Galiza. Un modelo no que nós non creemos e levamos insistindo en que para nós é un erro este tipo de modelo e a día de hoxe chegamos prácticamente á conclusión, a propia Sogama, de que é un modelo insostible económicamente, entonces, necesita máis gasto e máis inversión que repercute nos nosos orzamentos municipais. A cuestión do servicio da axuda no fogar, que estaba vinculada un pouco tamén ao discurso do partido, a voceira do Partido Popular co tema das partidas sociais e tal, está moi ben e a Xunta este ano paga un pouquiño máis, como todos e todas sabemos, pero nós non deixaremos de denunciar o que entendemos que, como comparten os servicios técnicos do Concello, son cuestións impropias do Concello e a pesar de que este ano a Xunta incrementara ata eses 16 euros, nos parece insuficiente, sigue supoñéndonos para baioneses e baionesas un volume de gasto extremadamente alto por algo, volvo a insistir, que debería estar afrontando a Xunta de Galiza na súa consellería, que ten as competencias. O mesmo, que tamén comentaba a voceira municipal do Partido Popular, co tema do incremento dos comedores escolares. Entendemos tamén que, ao final, forma parte da consellería, ou debería formar parte da Consellería de Educación da propia Xunta de Galiza, donde volve a pasar ou a deixar nas mans dos concellos unha xestión que impropia e que debería levar a cabo a propia Xunta de Galiza. En este caso, pois, hai un aumento de, como decía a portavoz do Partido Popular, de 16.000 euros, que realmente non é un aporte, digamos, dentro da nosa óptica, que faga o Concello de Baiona, sino que ten que sufragar para poder mellorar o servizo, cando, insisto, debería facelo dentro da nosa óptica a Xunta de Galiza. Non comentou nada o portavoz do Partido Socialista, pero a mí sí que me chamou a atención que dera os datos a voceira do Partido Popular da débeda do ano 2022 que tiña o anterior equipo de goberno, e deu os datos do Partido Popular do ano 2025. A ver, isto é facer un pouco de trampa no sentido de que hai razonamentos, entre outras, un investimento que prácticamente tuvo que facer o Concello de Baiona propiamente por non ter a axuda ou a cobertura, chamémoslle como que iramos, da Xunta de Galiza en unha a grande obra que se fixo en Baiona, con cartos prácticamente na súa gran maioría procedentes de baionesas e baioneses. En este caso, por exemplo, vemos que este actual goberno, pois as grandes obras que está facendo, e está moi ben que a Xunta cumpla,
pero debería cumplir sempre, estea quen estea no goberno municipal. Están baseadas, insisto, as obras, os grandes investimentos deste goberno en cartos prácticamente que pon a Xunta de Galiza, como, por exemplo, nun dos puntos que vamos a ver despois, que é un convenio para poder, por fin, arranxar a estación potabilizadora que tantos anos levamos de retraso ou de falta de actualización. Creemos, como resumo, que un orzamento continuista, no que non, a pesar de ter unha RPT, non se reforzan os servicios públicos municipalizados ou se contempla nada máis que seguir na liña que seguimos ata ahora, e sí que é curioso, veremos ata onde chega, igual non saíron os números. Eu contaba a nivel personal que en estes orzamentos xa se reflectiran ao inicio ou a posible privatización do servicio do lixo, que aínda non se leva a cabo, non sei se porque non lle saben os números ou porque o proxecto non está acabado, como tamén son un grupo de goberno no que os proxectos para facelo tardan moitísimo tempo, pois igual están aínda traballando nelo. O noso voto vai a ser en contra. Perfecto. Doña Ruth Álvarez, ten a palabra. Bueno, vou intentar ser breve porque penso que non fai falta estenderse demasiado porque os números están aí. Falamos, de novo, repito, do maior orzamento da historia. Falan de que non hai planificación e que son pouco ambiciosos, no enerxético sin ambición de aforro enerxético cando estamos, xa se presentou un tema no pabellón de poñer unhas placas solares. Eu non sei se iso se reflicte ou se pode asimilar dentro da palabra aforro enerxético, para min sí, pero mellor son eu a que estou equivocada. Despois, falan de que nos marca a lei o aumento de gasto en persoal pola RPT, marque a lei ou non o marque, a RPT vai supor, unha vez que este implantada ao 100%, que será no próximo ano, máis dun millón, casi 300.000 euros a repartir entre os empregados. Eu penso que eso mellora considerablemente as condicións dos empregados deste Concello. Todo iso viu gracias á planificación, viu gracias á xestión, viu gracias a saber tamén manter diálogo cos traballadores e tamén, evidentemente, cos sindicatos destes traballadores. Nos vamos a seguir apoiando os máis débiles, vamos a seguir apoiando a nosa plantilla e vamos a seguir apoiando as asociacións. Neste senso, pois, volvo a repetir, falamos de que a axuda no fogar vai a incrementarse en 181.459 euros. Metemos un aumento, tamén un incremento de orzamento dirixido a programas de igualdade, de información á muller e de conciliación. 30.271 euros. Falta de planificación, iso. Falta de, como dixeron, de ambición. Eu penso que non é así. Despois, falando, como sempre, de si son competencias propias ou non o son. Seguiremos apoiando a educación, seguiremos apoiando a conciliación familiar, seguiremos apoiando a asistencia social, porque estamos a favor de apoiar os nosos veciños, a quen o necesite, sexa ou non sexa a competencia nosa. Falan de trampas, que se a Xunta antes non apoiaba e agora apoia, bueno, eu penso que é unha percepción, señor Pereira. Os datos matan os relatos, e os números son os que son.
E se nós temos axudas, temos subvencións e temos colaboracións público-privadas, é gracias á planificación, é gracias á xestión e, en definitiva, é gracias ao traballo deste equipo de goberno. E os nosos proxectos tardan. Bueno, esa tamén é a súa percepción, pero chegan. Non teño máis que decir. Moitas gracias. Don Carlos Gómez. Moitas gracias. Insisto, ou insistimos nese para nós, con todo cariño, vende fume de maior orzamento da historia. Cando hai un maior orzamento, é porque, ademais, que non esqueceuselle decir, señor Álvarez, que hai máis orzamento porque o Estado está aportando máis, as comunidades autónomas e os concellos. As comunidades autónomas e os concellos. Imagínense se vostedes, por exemplo, vou poñer o exemplo do que demandaba a Xunta de Galicia nese famoso pacto que debería haber das comunidades autónomas, cas comunidades autónomas de financiamento, comunidades autónomas onde falaba o señor presidente da Xunta de Galicia, o señor Rueda, de que Galicia necesitaba 500 millóns de euros. Na proposta que facía o Estado, ofrecíalle a Galicia 560 millóns de euros aproximadamente. Con 500 millóns de euros, o que demostra o señor Rueda e o Partido Popular, o mesmo que pasa nestes orzamentos, é que non hai planificación, non hai proxecto. O Partido Socialista, o que dixo públicamente ademais, é que o proxecto, o noso proxecto, o proxecto de país, o proxecto de Galicia, debería andar nos 900 millóns de euros. Pero claro, hai que sentarse a negociar, pero para sentarse a negociar primeiro o que hai é que traballar. Falan da RPT que hai planificación. Unha vez máis, recórdolle que a RPT iniciou o anterior goberno. Vostedes falan de apoiar os máis débiles, como as asociacións e demais. As asociacións casi mellor que lle pregunte realmente o apoio deste goberno. E seguramente pois lle contestarán doutra maneira. Pero, en definitiva, mire, o que non hai son novas políticas, non hai inversión estratégica. Que proxecto ten Baiona nestes momentos para os vindeiros 5 ou 6 anos? Ningún. Están debilitando o público de maneira deliberada. A enerxía aumenta, onde está ese plan de eficiencia enerxética? Vostede acaba de falar desa implantación dos paneles solares no pabillón, cousa que nos parece ben, pero o problema de Baiona é outro. O problema de Baiona é que levamos 3 anos onde nas parroquias falta luz un día sí e outro día tamén durante o inverno. Chegou tamén aquí a zona de Ramón y Cajal, nesta zona de aquí abaixo, tamén na subida a Virxen da Roca. Lle comentamos, creo que foi no anterior pleno, onde tamén na zona do Casco Vello, e donde ademais lle preguntamos no ano 25 se vostedes se presentaran a convocatoria de fondos europeos para proxectos singulares sobre alumbrado municipal, alumbrado público, con proxectos mínimos de 300.000 euros e donde o anterior goberno deixoulle aquí preparado un proxecto para unha inversión de 3 millóns de euros, donde temos algo máis de 60 cuadros de alumeado, cuadros eléctricos do Concello de Baiona que están obsoletos, donde hai farolas que están caíndo, onde temos a rede municipal de electricidade con moitísimas deficiencias, e iso todo se contemplaba dentro dese proxecto e vostedes nin sequera se presentaron. Moito gasto social e a prevención onde está. E tamén quero ser xusto, e cando digo ser xusto é que é verdade que non é unha competencia directamente municipal, pero aí é onde volvo o proxecto que ten o goberno autonómico, que vostedes, ademais, o apoian calando. Nada en emprego e desenvolvemento económico.
Como se vai xerar riqueza de cara ao futuro? Pois de ninguna maneira según estes orzamentos. Non hai diferencia co do ano pasado. Este orzamento crece, pero a realidade é que non convence. Máis gasto, insisto, non significa mellor política, xestionar o día a día pero ademais non construen o mañán un orzamento cómodo, pero non é valente, máis estrutural, pero con menos futuro. E falando do gasto social, o cal nós, por suposto, que estamos a favor, pero o que sí estamos en contra de facelo sen estrategia. Apoiar o social non é subir só partidas orzamentarias, é diseñar políticas que de alguna maneira reduzan a dependencia. Se cada ano gastamos máis, pero os problemas siguen, o problema non é o diñeiro, o problema é o modelo. Non bloqueamos ou votamos en contra por capricho, senón que exiximos algo básico en política que o orzamento teña unha dirección. Gobernar non é só pagar facturas e decidir onde vai, senón decidir hacia onde vai a nosa vila. Vostedes dirán que é un orzamento realista e nós o que imos decir é que é un orzamento conformista. Realista porque reproduce o do ano pasado, pero na política non se está para repetir, estáse para mellorar. A diferencia está entre xestionar e liderar un proxecto, algo do que vostedes históricamente ademais carecen. Vostedes propoñen inercia, nós invertir máis en transformación, reducir a dependencia en externalizacións, apostar pola eficiencia enerxética e reforzar o desenvolvemento económico. Non aceptamos, ademais, que se diga que non hai unha alternativa cando simplemente o que non hai é vontade. Poden decir que aumenta o gasto, pero a realidade é que non muda o modelo do noso municipio. E mantemento non é futuro. Tamén quero deixar ben claro que criticar é a nosa obligación, mellorar é a súa. Estamos para fiscalizar, señalar debilidades e para exixir máis. Se todo isto estivera ben, non faría falta a oposición. Pero non é o caso nestes momentos. O mellor orzamento posible? Pois nós creemos que non. O que sí creemos que é o máis fácil e non o mellor. Evita decisións difíciles e non arrisca. Os concellos non avanzan con comodidade, avanzan con visión. O aumento social en gasto social é positivo, pero insuficiente, porque non reduce a dependencia, non xenera autonomía e non ten avaliación. A mellor política social é a que deixa de ser necesaria. Pero, mentras se vexa como negocio, malimos. En definitiva, non é un problema de diñeiro, é un problema de prioridades. Confunden xestionar con transformar. Máis gasto, sin estrategia, é só máis gasto. Pero este orzamento é administrativo, pero non lidera. E nós non discutimos cifras, discutimos modelo. Moitas gracias. Don Iago Pereira. Ben, con respecto ao que falaba das competencias impropias a voceira do Partido Popular, lle guste ou non, é así. Eso non significa que calquer goberno, cando digo calquer goberno municipal, os datos están aí tamén, os 4 anos anteriores, se cubran estas necesidades económicas que a Xunta non sufraga por parte de calquer goberno, porque o facemos non aquí en Baiona con diversos colores de goberno como en todos os concellos. Eso non significa, dende a nosa óptica, que se teña que denunciar que a Xunta sigue deixando competencias impropias en mans de gasto dos concellos.
E entendemos que non debería ser así, e así o fixemos tamén cando formábamos parte do goberno e votábamos a favor dos orzamentos, asumindo competencias impropias, insisto, e así o faremos e o facemos agora que estamos na oposición. Non se trata de, digamos, ir a favor ou en contra, senón dunha denuncia que entendemos dentro do BNG que ao final grava a baioneses e baionesas, insisto, estea quen estea o color que sexa o goberno. Vostedes sempre defenden a Xunta, faga o que faga, dá igual. Despois, falaba de que unha percepción, evidentemente, toda unha percepción, tamén a súa é unha percepción, porque cando vostede me di a min que o que digo é unha percepción, parece que está dicindo que quen ten a razón e quen está no certo é vostede. Non, o que vostede di tamén é unha percepción. E a percepción é a seguinte, realmente, hai proxectos, como decía na miña intervención inicial, e a realidade non é unha percepción, é que, por exemplo, a humanización de Sabarís, máis alá de que o que xa está falado tantas veces, de que houbo un erro naquel momento da Consellería de Urbanismo, falo cando gobernábamos, a Xunta, durante 2-3 anos, non sei exactamente, pero algo así, cerrouse en banda a volver a renegociar, ou volver a abrir unha vía de solución daquela perda por aquel erro desa subvención, e vostedes, pois, máxicamente, pois consiguen uns anos despois, que está moi ben. De feito, nos votamos a favor dese convenio e desa axuda, como non podía ser de outra maneira, pero a realidade foi esa. E ca e dar, insisto, como vai a vir nun punto posterior, pois un pouco do mesmo. Xa herdamos desde fai moitos anos ese tipo de problemáticas e, bueno, a Xunta agora decide, pois, botar unha man ou cubrir as necesidades que debería facelo en calquer tipo de momento ou con calquer tipo de cor. Os proxectos chegan, din, bueno, non todos. A grande promesa do Partido Popular para chegar a este goberno lle quedan aproximadamente 990 vivendas por construir, máis ou menos, e lles queda un ano. Teñen tempo? Sí. Creo que vai a ser moi difícil. Vai a ser o proxecto Caracol, está discostando, porque, dende logo, iba a ser moi difícil. Esperemos que cheguen, sobre todo se son vivendas sociais e polo ben da veciñanza de baioneses e baionesas que teñan realmente problemas para poder adquirir unha vivenda, que son a grande maioría, máis alá de grandes ou enormes fortunas que sí que poidan acceder a unha vivenda, como todos e todas sabemos neste Concello. Insisto, son uns orzamentos continuistas, nunha continuidade que para nós non cambia o modelo nin ten un proxecto de vila que nos entendemos que sería o acaído para os nosos veciños e veciñas, e por todo isto mantemos o voto en contra. Moi ben, moitas gracias. Simplemente para rematar, porque vamos hoy xustos de tempo, decir que o presuposto precisamente é o que planifica a actividade do Concello. Curiosamente, temos un goberno central que leva 7 anos sin aprobar ningún presuposto, por lo tanto non planifica. Se non tes presuposto, non planifica. Logo, se te gusta a planificación do presuposto, pode ser acertado ou non. Logo dixeron que era continuista. Bueno, como o portavoz do BNG o ano pasado dixo que o presuposto do ano pasado era mellor que o deles, significa que este tamén é mellor que o deles, non? E logo, Iago, home, as facturas, o 1.800.000 non é de obras, é de actividades de todo tipo, gastos sin control. 1.800.000 euros que non se pagaron porque non había cartos. Eso, eu creo que chamase, non é inversión, eso é gasto corriente, mal uso dos diñeiros públicos. Pero
Non vamos a, evidentemente, cada un va a decir o que lle parece. Para nós é un presuposto importante, consolida todas as accións que queremos, ampliamos e colaboramos para que, evidentemente, os traballadores municipales estén mellor que estaban, tamén cas AMPAs, curiosamente, non parece que sea bo que colaboremos cas AMPAs, non é bo que colaboremos con as asociaciones, pero vamos a colaborar e vamos a dar protección a todos os ciudadanos, especialmente aos máis débiles. Procedemos á votación. Votos a favor? Sí, votamos e depois... Abstencións? Votos en contra? Iago, sí. Sí, non sei de onde saca que eu dixen que este orzamento era mellor cos nosos, pero non é así. Eso que quero que conste en acta que eu non dixen eso. O ano pasado, repasemos actas, o ano pasado dixeche que o noso do ano pasado era mellor que o voso. Pero bueno, é igual, dá igual. Procedemos a... Prorrogados, levamos prorrogados. Prorrogados. Sí, sí. Non é de fai 7 anos, é do ano 22. Este Concello ten máis diñeiro precisamente pola aportación do Estado. Sí, pero non por os presupostos do Estado que non ten. Vostedes non van a apoiar. Procedemos ao seguinte punto de orden do día, que é o expediente 18-19, alteración de bens. Procuremos resumir. Doña Ruth Álvarez. Ben, é a aprobación definitiva dunha parcela sobrante que se aviñera ao pleno deste Concello. Trátase de 49,51 metros cuadrados que se vai a facer a aprobación definitiva. Propoñemos ao Pleno da Corporación, previo ditame favorable da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar definitivamente a declaración como parcela sobrante dunha porción de terreo de 49,51 metros cuadrados, cedida con data do 3/11/2006. Segundo, aprobar a descripción da parcela sobrante de conformidade co informe técnico de data 20/6/2025, cas características que tendes na documentación. Terceiro, de proceder á enaxenación da citada parcela con carácter previo, se deberá proceder á valoración da parcela sobrante. Don Carlos Gómez. Don Iago Pereira. A favor. Votamos a favor. Unanimidade. Punto número 4, expediente 3020 do ano 25, tamén un estudio dun camiño do inventario en Baíña. Doña Ruth. Elevamos ao Pleno da Corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar a solicitude presentada por dona Marta María San Pedro Curbera, representada por don Javier Guntín Garín, e polo que se insta a entidade local para que exerza a facultade de investigación sobre a titularidade dun camiño sito en lugar Río Baíña, toda vez que non existen suficientes indicios para modificar o inventario de camiños, incluindo no mesmo tramo de camiño solicitado, vista que dita porción de terreo non se atopa grafado na planimetría do XOM, nin figura destinado a vial municipal, que do nivel de servizos existentes e de conservación non se pode deducir unha manifestación de dominio por parte do Concello, e de que da descripción feita no informe técnico non parece resultar un aproveitamento xeral no sentido de que sexa habitualmente utilizado ou aproveitado por calquera cidadán, nin documentación algunha que acredite a titularidade pública da citada parcela. Segundo, dar traslado deste acordo ao interesado mediante a notificación do mesmo co réxime de recursos aplicables. Moitas gracias. Don Iago Pereira. A favor. Procedemos á votación. Votos a favor? Grazas. O punto número 5, expediente 245 do ano 26, é un convenio, unha modificación dun convenio sobre o padrón municipal ca Diputación de Pontevedra. Un erro, corrixir un erro anterior, creo que xa o comentamos na informativa. Procedemos sin máis porque é o que ten. A votación. Procedemos á votación porque é unha modificación. Votos a favor? Unanimidade. O punto 6 do expediente 1129 do 26 é tamén un convenio ca Diputación para o tema da senda financiera do PAI Valmiñor, cidade de 15 minutos.
Ruth. Ben, este é un convenio con Diputación de Pontevedra para a colaboración precisamente para levar a cabo as actuacións recollidas no Plan de Actuación Integrado do Valmiñor 15 minutos. Trátase de un orzamento de 7 millóns de euros, no que o 60% vai a vir da man de fondos europeos, o 20% da man da Diputación e o 20% restante será aportado polos 3 concellos. Non vamos a proceder a explicar moito porque vamos moi xustos de tempo, entón simplemente pasar a ler que vista o informe conxunto de Secretaría de Intervención, propoñemos aprobar o convenio de colaboración entre a Deputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Baiona para levar a cabo dentro do seu termo municipal as actuacións recollidas no Plan de Actuación Integrado do Valmiñor 15 minutos ao beiro da convocatoria para asignación de senda financeira, FEDERS e plans de actuación integrados de entidades locais no marco do desenvolvemento urbano sostible con cargo ao Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional dun período de programación 2021-2027 entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Baiona. Segundo, designar a todos os efectos como responsable do Concello no presente expediente a don Jesús Vázquez Almuíña. Terceiro, trasladar o presente acordo de adhesión á Deputación Provincial aos efectos oportunos. Don Carlos Gómez. O Partido Socialista vota a favor. Don Iago Pereira. Simplemente unha pregunta. Isto ten que ir á mancomunidade ou non? Non. No. Cada concello. Sí, cada concello nos o aprobamos na Diputación o próximo venres no pleno e cada concello ten que aprobarlo. Vale. Bueno, voto a favor. Votamos, entón, a favor. Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, que é tamén un convenio, neste caso, ca Xunta de Galicia, como decía Iago, para unha obra moi importante para Baiona, que as obras de ampliación e mellora da potabilizadora actual. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Si, tratase un convenio entre Augas de Galicia e o Concello para a execución da actuación das obras de mellora da estación de tratamento de augas potables de Baiona. Neste convenio a Xunta vai aportar, é un total de 2.300.000 euros, dos cales a Xunta vai a poñer 1.828.000 en 2 anos. Iso vai redundar nunha mellora da calidade da auga, un mellor aproveitamento tamén da mesma en épocas de seca, e, dende logo, unha obra trascendental para o futuro de Baiona, é necesaria dende hai moitos anos, e que se iniciará no 2026-27 e que licitará a Xunta. A vista do informe conxunto de Secretaría de Intervención, propoñemos o pleno previo dictame da Comisión Informativa, primeiro, aprobar o convenio entre Augas de Galicia e o Concello de Baiona para a execución da actuación de obras de mellora da estación de tratamento de auga potable de Baiona, cofinanciada pola Unión Europea a través do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional FEDER no marco do Programa Operativo FEDER Galicia 21-27, entre Augas de Galicia e o Concello de Baiona. Segundo, designar a todos os efectos como responsable do Concello no presente expediente a don Jesús Vázquez Almuíña. Terceiro, trasladar o presente acordo de adhesión a Augas de Galicia aos efectos oportunos. Carlos Gómez. Moitas gracias. Sí que é certo, o proxecto que ven, a demanda ven dende longo, xa creo que foi o problema detectado no 16-17, incluso con algunha multa no ano 18, se non recordo mal, por parte da Xunta de Galicia, e creo que tamén de Augas de Galicia, neste caso, creo que tamén no ano 20, se non recordo mal. Proxecto que se entregou xa no seu momento a que era naquela momento a conselleira de Medio Ambiente, que, por fin convirtese nunha realidade, unha necesidade para a nosa vila, e máis que un recurso tan importante como é a auga. Bebido sexa, o Partido Socialista vai votar a favor. Don Iago Pereira. Ben, non me vou a estender porque dixen xa parte da miña intervención nos orzamentos sobre esta cuestión. Evidentemente, votamos a favor, a pesar de que, o que falábamos, que chega tarde, porque xa van esta terceira corporación que ten problemas ca estación potabilizadora, que non cumple cos estándares europeos, e entón, benvido sexa esta inversión por parte da Xunta para poder poñela ao día. Grazas. Sí,
Sí, simplemente unha puntualización. O proxecto non é o que comentan a Carlos. Hubo que modificarlo, sí, porque era en aquel momento, creo, recordade, 1 millón e pico, e ahora está en 1.300.000, o sea que hubo requerimentos para aumentarlo. Procedemos a votación, votos a favor. Unanimidade. O punto 8, o expediente 241 de 2026, é tamén unha prórroga da retirada de vehículos na rúa por parte da Diputación. É unha prórroga de 2 anos, non? 2 anos, creo que son, sí. 2 anos. Procedemos á votación, se non hai intervencións. Ou queres intervenir? Votamos. Votos a favor? Unanimidade. Tiñamos... Non hai máis asuntos, non? No orden do día. Rogos e preguntas, eu creo que había algunha cousa novo, non hai nada, pero si había algunha cousa pendente, non? Tiñamos pendente unha pregunta do señor Gómez. Cando se van a cambiar as ventanas de Galiña Azul? Tamén estaba a pregunta, gustaríanos saber en que situación se atopan as licitacións tanto de Santa Liberata como de Julián Valverde. As fiestras da Galiña Azul contamos que nun prazo de 2 meses teñen que estar instaladas. No que respecta a Julián Valverde, penso que xa está respondida a pregunta porque xa empezaron as obras. E da licitación de Santa Liberata estánse preparando os pliegos. Sí, o secretario dice que están feitos, non? Si, están feitos e informados jurídicamente, creo que falta un informe para aprobar. Perfecto. Algún rogo... Eu, por tampouco estenderme, vou a evitar as preguntas, solamente facer un rogo, a ver que pasa o portal de transparencia, porque a última licitación, mirei na fai de días, tamén vaya por diante, a última licitación que aparece no portal de transparencia de febreiro do ano 25. Pero non aparece o enlace coa plataforma do Estado? No. No. Creo que non. De entrada, bueno, históricamente sí que aparecen todos, bueno, comentámoslo para ver se pode usar esa problemática. O revisamos. Iago? Eu só teño unha pregunta, que se o actual equipo de goberno fixo alegacións contra a nova ameaza eólica que temos na Groba e afecta ao Concello de Baiona na parroquia de Belesar e Santa Cristina. Contestaremos no próximo pleno, aunque, como saben, somos partidarios das enerxías limpas.